momento, cando che dan a notición? Pasáronme tantas cosas pola cabeza, igual que hoxe, e ti fuches testemunha, non? Cando chegou ese momento de arroxar esa Non lle adiantes que o van ver despois, non lle adiantes. Porque espera que creo que che Marcial queres falar, sempre Loli. adiantando esos acontecementos. Que tal, compañeira? Como estás, Marcial? Que pasou? Digo eu, non viñestes, deixastenos Estou como plantados hoxe no programa. Pesa moito a medalla esa. A ver, tiña que facelo porque esta medalla efectivamente pesa moitísimo. Non polo peso en sí, senón por esa carga emotiva que vai aquí, neste lado do peito, no corazón e tamén na cabeza, non? Lóxicamente. Tiña que estar aquí porque é un día moi especial para todos os camariñáns, especialmente para a xente que está fora, que é un día que non sei, que hai que vivilo para entender que é o que se sinte estando aquí, non? E eu non podía faltar, lóxicamente. Eu quero saber, Marcial, Escoller o programa, o Camariñas, e pum. Claro. No, decía que eu quería saber, porque eu Como, cando facía conexións en directo, tal día como a hoxe, o 16 de xullo, íamos a puntos como Camariñas, antes teñades por aí unha danza. Non sei se sigue habendo esa danza ancestral e se Sí, te atrevistes a dar algún paso ti con eles tamén e coa medalla ao lombo. Sería bonito de ver, Marcial. Por primeira vez na miña vida, hoxe marquei uns pasiños aí, non? Dou fe. É unha danza maravillosa, é unha das chamadas danzas brancas ou danzas gremiais, non? E en Camariñas é un símbolo, non pode faltar. Esta danza chegou a Camariñas dende cariño, hai moitísimos anos, falamos dos tempos dos meus bisavós. Mariñeiros de cariño trouxeron aquí, e agora, bueno, non se pode entender Camariñas sin a danza de arcos, nin tampouco sen a Virxen do Que Carme. fíxate que nos pensábamos que non íbamos chegar a vela, chegamos a ver moitos sorrisos, moita emoción, e sobre todo deste compañeiro que temos aquí, que, ollo, algunha lagrimilla lle caeu ao longo do día, fixadevos. De mar, mulleriña. De marineros. Entonces, de este día vívelo. Mi padre, mis hermanos, mi marido, Pasabas mis ti hijos. aquelas tempadas nas que non estaban eles na casa. A rezar por la Virgen del Carmen que los ayudara. Entón, aí a axuda na tua familia do Carme a hora de sobrelevar a soidade. Sí, claramente. O que ven sendo a Virxen do Carmen e tal sempre nos axuda a levar todo isto que ven sendo a soidade, da morriña, de cando estamos fora da casa e cando hai que pensar en volver a Camariñas. Nesta reportaxe estamos falando moito da soidade, pero deixamos a un lado a palabra soidade, falemos da compañía. Se xuntamos todo iso, Camariñas, que vos sae o noso compañeiro Marcial, que non podía faltar daqui nesta festa. Marcial, Que tal? por fin nos vemos. Desde que hora estás ti aquí? Eu dende as 9 da mañán. Ai, miña Cosa nai. que nunca fixe na miña vida este ano por culpa da medalla. Fillo Que bonita, Ás 9 da mañán estou aquí. Pero hai que cumprir aquí coa Virxe. Sempre. Moi importante. Isto para un camariñán é o non vai máis. Agora que toca? Agora toca protección marítima, imos embarcar e unha singladura maravillosa pola ría que pode durar un par de horas tranquilamente. Pues nada, Festa venga, rachada. vamos ao Porto. Oye, que está a tele. Oye, que está a tele. Amalia, estás cantos graus fará? Bueno, eu calculo que uns 17, a hora que ven a brisa irá a menos. Menos mal que estamos no mar, pero mira aí o Marcial, a chaqueta non a saca. O Marcial, o que pasa é que é moi presumido. Está como un pincel. Ostra, quero aguantar a chaqueta, sabes? Xa predilecto. A chaqueta non che sobra. A chaqueta... Mira, por esto aguanto a chaqueta, aguanto o abrigo e aguanto o que faga falta. Eu creo que coñecía moito, que sabía o que era a soidade despois de escoitar a tantas persoas maiores, e non maiores, pero sobre todo maiores, que me contaban as súas historias de vida na radio. E pensei que sabía bastante da soidade, pero o que estou descubrindo neste noso programa, en compañía de Loli, non ten nada que ver. Marcial, te emocionadiño, Estou emocionado porque son de familia de mariñeiros. Este momento, esta ofrenda floral chega a calquera, non? En que pensabas ti ao tirar esa ofrenda? Pensaba en todo asiento no mar, pero especialmente na miña familia. Ai, Marcial, deixamos que veñan a hablar.
Esa procesión marítima, ese Día do Carmen que se celebra en toda Galicia, tamén en Camariñas, os estamos ali porque Marcial é fillo predilecto desde hai nada desa vila. Marcial, xa che víamos aí emocionado, sigues coa chaqueta ao lombo. A ver. Mira que vai calor, mira que hai calor, pero aguanto. E ademais Aguanto, non como decía estades... antes, pola medalla. Claro. Decía que non estades sós ahora mesmo, que estades cun percebeiro de Muxía que cantas historias de mar, ten tamén que contarvos, Alba? Sí. É verdade, compañera, temos por aquí a Santiago agarrando aí con forza uns percebes que nos trouxo. Vaine abrindo, Marcial, si eso, mentre eu falo con Santiago, que tes por aí uns amigos. Hombre, claro, para eso te trouxemos, eres fillo predilecto. pero O paté non trouxémolo, pa. Pero tes aí uns compañeros, uns amigos que están aquí encantados de terte aquí e de ter percebes gratis. Mentras, Santiago, contanos, o mar, Día do Carme, Día do Mar, dos mariñeiros, como recordas ti todos esos anos? Nos o Día do Carmen é o Día dos Mariñeiros e todo, pero non é... Quero dicir, non é a nosa festa de Muxía. A festa de Camariñas, a celebramos con eles e tal, pero a festa de Muxía... Pero o mar lévase dentro, vos e de la ter. Nós temos... xa veremos. Que levamos uns anos sin ter a festa do Carmen. Sí, hombre, sí, e de la ter. Que nos traes hoxe por aquí? Como está? Buah, están riquísimos. Como diría Paté, Currás en percebe. Mareas Vivas, son como a puños. Como a puños pequeniños, pero moi bons. Recoller estes percebes, é maravilloso comelos, pero Co percebe grande metelo en bote é un pecado. como é apañar estes percebes? Como? É complicado apañalos. Sí, bueno, un día es como hoxe que está o mar bo... Eu non me é meto, complicado, pero- Santiago, eu non me meto. Va, pues hai mulleres os percebes, así que podría... Ai, pero hai que saber. Bueno, para xa todo. O principal para ir aos percebes é non ter estudios. Si tes estudios, seguro que non vas.